I thought I had my shit together, you know. I know what time it is. Said you got no right to judge me. Playdoc TV engade ao seu catálogo novo 4 títulos onde a música volve a ser protagonista. Desta volta, os filmes céntranse nas vidas dos seus protagonistas. Os míticos cineastas Jen Cohen e Peter Seelen ensínannos, por exemplo, a errática vida da lenda underground Benjamin Smoke. No seu barrio de Atlanta, Smoke militaba polos dereitos dos gays, vestíndose habitualmente de drag queen, cunha actitude punk que levaba as súas cancións. Os directores recólleno con honestidade nos seus últimos meses de vida antes de falecer prematuramente. Hello, I am the ghost of Daniel Johnston. Many years ago, I lived in Austin, Texas. Daniel Johnston converteuse en todo un obxeto de culto cando as súas cintas de casete onde gravaba temas dende neno foron descubertas. Músico de grandes conflitos interiores, o seu paso por diversos psiquiátricos impactou para ben na súa música. Unha honesta historia premiada en Sundance pola súa vitalidade e unha narrativa frenética e hipnótica. Máis sorprendente aínda aparece a historia de Searching Sugar Man. Óscar o mellor documental, esta película sitúanos no Detroit de finais dos anos 60. Un músico prometedor de nome Sixto Rodríguez grava 2 discos en pouco tempo. A promesa non remata de despegar. Hai rumores do seu suicidio. Un destes discos chega a Sudáfrica, piratéase de forma masiva e convértese nun berro contra o apartheid. Ignorado no seu contexto máis próximo, quen podía imaginar que era unha lenda noutra punta do planeta? Moi recentemente, 2 fans decidiron ir a procura do desaparecido Rodríguez, enchendo 40 anos de elipse nunha historia fascinante, que se presenta case como un filme de misterio. Glenn Hansard e Marketa Irglová namoraron grabando o tema principal do film Once, polo que gañaron o Óscar. A fama levounos a unha xira mundial de 2 anos. Dende unha perspectiva intimista, The Sweet Season narra como esta experiencia impactou na súa vida de parella. Rodada nun poderoso branco e negro, a película xoga tamén a confundir a realidade coa ficción, interrogándose sobre a convivencia da figura pública coa privada. Suscríbete a Playdoc TV e goza do mellor cinema independente. Playdoc TV, a túa canle interactiva de R.